jugador, mirade como continúa a mano izquierda, que se ve que están colocadas, eso, son bloques de tipo megalítico. Posiblemente esta campa donde estamos nós foi un recinto máis antigo. E pudo selo porque o que era moi utilizado na antigüedade eran as bestas bravas, os cabalos. En esta zona abundan moitísimo. Entón eran un símbolo do sol. A palabra esvás significa cabalo. E a palabra esvástica é o símbolo do cabalo do sol. O sea que estou vendo, isto había que estudiarlo ben, non vedes esas pedras aí achantadas. Eso non é natural, eso é artificial. Son bloques colosales que foron colocados aí por sistemas que ainda hoxe desconocemos, igual que continúan por aí, se vedes aí esa zona, non? Son pedras cortadas e colocadas aí moi matemáticamente. En relación seguramente con esta pedra, que ainda que ten formación natural e non formación natural, pois ese que significa un ídolo, unha figura, non? Ten... Nos vémoslo como unha figura. E no pasado tamén me verían igual, o sea que era un recinto sagrado que chamaba atención antes e chama atención agora tamén.